Xunta de Galicia creou un problema cas centrais de emerxencias do 112-0061 ao decidir un traslado ao Concello da Estrada sen contar coas opinión dos traballadores e traballadoras de ambos os dous servizos. Si, non hai ningún motivo técnico para este traslado e nos vemos que agora as dúas centrais loitamos porque este traslado non supoña unha disminución do poder adquisitivo nin dos dereitos dos traballadores e nos vemos que a Administración non se fai cargo deste traslado en canto ao coste que supón para todos os compañeiros e compañeiras. Estamos falando de traballadores e traballadoras que van a ter unha perda de poder adquisitivo de arredor de un 14% sobre o seu salario, salarios que son precarios, que na maioría dos casos, no 60% aproximadamente dos casos, non chega aos 1000 euros. E por outro lado tamén falamos dos problemas da conciliación da vida familiar e laboral. O traslado vai a supoñer un aumento do tempo que os traballadores e traballadoras van a ter que dedicar ao desplazamento e iso vai a supoñer que en moitos casos haxa xente que se plantexe deixar o traballo xa que, por un lado, a perda de poder adquisitivo non van a poder compensar de ninguna maneira. Este plan de movilizacións dende o 112 xa ven dende fai meses intentando en un principio sensibilizar a xente do problema que había. En este momento nos encontramos con que queremos que a Administración reciba aos traballadores e traballadoras do 112. Dentro deste plan de movilización se había prevista unha concentración diante da GASM na Estrada por un acto que había de entrega de premios para a Protección Civil donde iba a estar o señor Rueda. Curiosamente, se nos denegou esta concentración, entendemos que porque estamos molestando, nos parece unha clara vulneración do dereito que temos todos os traballadores e traballadoras á liberdade de expresión.